Ola, benvidas, benvidos á edición número 17 do Simposio da Edición de Galicia organizado pola Asociación Galega de Editoras en colaboración co Consello da Cultura Galega e a Xunta de Galicia. Este ano será a través desta canle de YouTube donde poidades seguir e ter ao voso dispor as intervencións que durante estas xornadas se levarán a cabo. O lema elexido, o tema elexido para esta edición número 17, como digo, é a editar en linguas minorizadas. Para eso teremos a conferencia de apertura a cargo do presidente da Real Academia Galega, de Vítor Freixanes, despois unha mesa redonda na que editoras independentes galegas nos falarán da súa perspectiva e dos seus obxectivos e das súas estrategias e do panorama que ven diante do sector neste momento. Despois contaremos coa intervención, coa participación de representantes dos gremios editores da Comunidade Valenciana, do País Vasco e de Cataluña, que nos falarán de editar en linguas minorizadas despois da crise do Covid. A crise do Covid é a que nos fai efectivamente estar nesta ocasión só en digital con todos vós, despois de 16 anos ininterrompidos de celebración deste encontro profesional organizado polo noso gremio, polo Gremio Editorial de Galicia. Agardamos que no 2021 volvamos de algún xeito a normalidade e a estar presente físicamente con todos vós. Entre tanto, eu creo que compre escoitar e visualizar as intervencións que durante esta xornada, nos próximos minutos, aquí teredes o voso dispor, porque, sen dúbida, representarán unha boa panorámica do que é o sector editorial neste momento en Galicia, en linguas minorizadas, como é o galego, e tamén entender un pouco o proceso editorial e cultural en outros territorios do noso estado, como son Cataluña, Valencia e o País Vasco, comparables con nós en estrategias en futuros, en algúns casos sí, en outros non, de cara a afrontar a edición e o futuro post-Covid. Moitas grazas e un saúdo a todos.